Ola, benvidos a Orixe Calidade. No programa de hoxe falaremoslles do Real Decreto de Uso Sostible de Fitosanitarios e dun novo produto antioidio. Tamén lles convidaremos a que coñezan a adega Abo Roxo de Meaño. Comezamos. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso os crecementos posteriores. Ven en bolsas hidrosolubles e non hai que medir nin pesar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. Es un producto de Syngenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Syngenta celebrou o pasado venres unha xornada técnica na que, entre outros asuntos, se falou do Real Decreto de Uso Sostible de Fitosanitarios. Ademais, presentou Dinali, un novo funxicida antioidio. Os viticultores, en xeral o sector agrícola, afronta esta campaña con novas obrigas no uso de praguicidas. Falamos do Real Decreto de Uso Sostible de Produtos Fitosanitarios aprobado polo Magrama. Desde xaneiro deste ano, cada explotación agraria debe manter actualizado o seu caderno de explotación, registrando os tratamentos que van realizando. El fondo es hacer un uso más sostenible de los fitosanitarios, con lo cual el fin último, por supuesto que es positivo. Lo que el Real Decreto anima es anima y de forma imperativa, claro, impone, es a utilizar los fitosanitarios siempre como último recurso y siempre ajustándose a que dentro de los que haya se utilice el que sea, pues, menos perjudicial para el entorno. Carmen Castrillo, responsable de Sanidade, Saúde e Medio Ambiente de Syngenta, foi a encargada de falar sobre o Real Decreto de Usos Sostibles na xornada informativa que Syngenta celebrou en Dodro. A partir do 1 de xaneiro de 2014, todos os agricultores deberán aplicar nos seus cultivos unha xestión integrada de pragas e, ademais, algunhas explotacións deberán ter un asesor que lles prescriba o tratamento a aplicar. Va a tener un gran impacto porque cosas que hasta ahora eran voluntarias, como la gestión integrada de plagas, pues van a pasar a ser obligatorias para todos los agricultores, o la introducción, por ejemplo, va a ser otro gran cambio de una nueva figura como va a ser el asesor. Hasta ahora cada agricultor podía libremente, pues, utilizar el producto que considerara, siempre que respetara, pues, bueno, las condiciones del producto en cuanto a qué plaga, la autorización que tenía el producto para usar en una determinada plaga o en un determinado cultivo. Pero ahora no va a valer únicamente con eso, y es una de las grandes novedades que introduce este Real Decreto, y es que hace falta la figura de un asesor que será quien de alguna manera decida cuál es el producto más adecuado para tratar esa plaga, siempre teniendo en cuenta efectivamente qué productos hay autorizados en el país para tratar esa plaga y en ese cultivo. Y ahora entra un nuevo criterio que es muy importante dentro de lo que es la sostenibilidad, y es que hay que buscar el producto que a su vez sea menos dañino tanto para las personas como para las plantas o los animales, o incluso los que no sean objetivo del producto. Os asesores han de ter unha titulación específica e ademais estar inscritos no ROPO. E o agricultor deberá documentar este asesoramento no caderno de explotación. El agricultor va a estar obligado a llevar, como lleva ahora, un cuaderno de campo en el que tendrá que ir reflejando todos los tratamientos que va haciendo de los productos, en qué fecha, cuándo lo utiliza, pero además ahora tendrá que adjuntar en ese cuaderno la prescripción de su asesor, es decir, él ha hecho ese tratamiento porque su asesor es el que le ha indicado que es el que mejor se adapta a la situación o al problema que él tiene ahora mismo. Para ser asesor, lo que dice el Real en gestión integrada de plagas, lo que dice el Real Decreto es que hay que tener una titulación que el propio Real Decreto ya establece, pues entre las cuales están obviamente ingeniero agrónomo, agrícola, forestales, y luego una vez que tengas esa titulación tienes que acreditarte dentro de tu comunidad autónoma y posteriormente inscribirte en el registro que se llama ROPO ahora. Y una vez que estés ahí inscrito ya puedes trabajar como asesor. O Real Decreto tamén dispón obrigas no ámbito da distribución e venda. Lo que dice el Real Decreto es que en el momento de la venta, la persona que formaliza la venta desde el punto de vista ya sea un punto de venta o un distribuidor, tiene que tener un carné como que le habilite como manipulador cualificado. Y tiene que asesorar al cliente no solamente en el producto, sino que además le tiene que aconsejar sobre cómo utilizar ese producto de forma sostenible. Syngenta aproveitou esta xornada informativa para presentar Dinali, un novo produto antioidio que ten xa a venda, número 1 ademais no novo regulamento de comercialización de fitosanitarios. El número 1 porque ha sido el primero producto registrado en España bajo el nuevo reglamento. Esto te dice que es un producto que ha sido registrado para todo el sur de Europa al mismo tiempo. Y para nosotros es un orgullo que sea el primer producto registrado bajo este nuevo reglamento aquí en España, con lo cual a nosotros nos gusta decir que es el número 1, y porque lo es, ¿verdad? Y también porque tenemos mucha ilusión por su gran calidad y por su gran performance que pueda ser el número 1 para la protección del viñedo contra el oidio. Este produto ten como base dúas materias activas, polo que ofrece un dobre modo de acción máis eficaz e reduce as posibles resistencias. Es un producto muy completo. Es un producto a base de dos materias activas, el difenoconazol y el ciflufenamida, y que te aporta una capacidad de preventiva y curativa con una gran acción translaminar, también un poco de acción sistémica, y además es un producto que tiene una acción de vapor muy importante, con lo cual te protege muy bien las hojas y muy bien los racimos. E cando se pode utilizar? Se puede utilizar en casi todo el ciclo de la viña. Para nosotros es un producto que tiene más interés aplicar en la floración, desde final de floración hasta cierre de racimos, ¿vale? ¿Por qué? Porque por su acción de vapor es un producto muy indicado para la protección de estos racimos, pero también es un producto que nos da una eficacia muy alta y es un producto de muy consistente. Entonces creemos que la fase de más riesgo para el oidio es la fase de floración, de fin de floración, que es cuando empiezan las infecciones que se van a ver un poco más tarde, por lo cual para nosotros posicionamos este producto en esta precisa fase de grande riesgo que es el fin de floración. Os técnicos recomendan aplicar 650 mililitros por hectárea e facelo cunha boa pulverización. Es muy importante hacer una muy buena pulverización, muy buena aplicación de caldo, porque el oidio es un hongo que te va a aparecer, te va a surgir, sobre todo en el interior de la viña, en el interior de racimo, y con lo cual es importante que el producto pueda llegar a esas zonas de la viña y proteger totalmente nuestro viñedo, aunque sea un producto que por su efecto de vapor y su efecto translaminar pueda ir un poco más allá de que ha llegado por la pulverización, ¿vale? Pero es muy importante hacer esta pulverización y también cumplir con la dosis, que es la dosis de 650 mililitros por hectárea. Syngenta asegura que este produto non afecta a calidade do viño en beneficio da súa exportación. Es una formulación nueva que no tiene derivados de petróleo y con lo cual nos trae un producto exento de clasificación toxicológica. Y esto es muy importante para todo este tema que hablabas ahora mismo. Pero también es un producto que está perfectamente adaptado al viticultor que quiere exportar, porque no te da residuos en el vino y te permite ir a mercados de exportación que se están tornando cada vez más exigentes con este tema de residuos, y si utilizas Dinali cumpliendo con las buenas prácticas agrícolas, con las recomendaciones de etiqueta, seguro que no vas a tener problemas de este tipo de residuos en vino. Nesta xornada informativa tamén interveu Nuria de Prado Ordás, de Sanidade e Produción Vexetal da Xunta de Castela e León, que falou da actualización sobre as enfermidades da viña, en concreto o idio e black rot. Pola súa banda, Juan Miguel Cantus, de Singenta, falou sobre aplicacións de fitosanitarios en viña. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Na nosa particular ruta polas adegas da DO Rías Baixas convidámolos a que coñezan hoxe a Borroxo, unha pequena adega tradicional situada na parroquia meañesa de Xil. Desde 2007 está en mans de Antonio Gondar, o neto de Serafín o Roxo. No ano 2007, a adega a Borroxo deuse de alta no Consello Regulador da DO Rías Baixas. Con este xesto, Antonio Gondar certificaba a continuidade da adega posta en marcha aló polos anos 30 polo seu avó Serafín Alcumado o Roxo. A adega surgeu, pois, meu abuelo xa nos anos 60 ou 50 xa facía viño, albariño, ten dos premios da festa do albariño, creo que un segundo e un primeiro, e despois estuvo meu pai, e, bueno, pois é unha terceira generación. Eu, pois, cando empezou Rías Baixas, pois no 2007, pois decidín dar a bodega de alta e seguir coa tradición que estaban meus antepasados. Antonio leva desde pequeno vinculado a esta adega, unha empresa da viticultura que colle como un hobby. Porque me gusta traballar o campo, me gusta beber o viño, bueno, pois pa min posso dicir é como se fora un deporte. Eu teño outra actividade máis, e isto teño, pois, exactamente, como se fora un hobby. Eu de pequeno sempre, pois, xusto, traballei sempre no campo. Eu sempre daba sulfate, axudaba a facer o viño e todo eso. Entonces é unha cousa que me gustou. Que pasa? Que, pois, para vivir desto hai que ter moito máis capacidade, e, bueno, ahora mesmo como está o mercado, pois está un pouco complicado. Esta adega, situada na parroquia meañesa de Xil, forma parte ademais da Asociación de Bodegas Artesanas Rías Baixas. Por iso, a tradición combinada con avances tecnolóxicos é a máxima desta empresa. Faise, pois, tradicionalmente, con maquinaria e tecnología, pero como se facía antes en eso. A uva da variedade albariño procede de viñedos propios ou en aluguer que suman ata 2 hectáreas, que pronto serán ampliadas cunha nova plantación. Todos eles situados na subzona do Salnés, nas parroquias de Meaño e Nantes. Sí, son casi todos en propiedade, menos sendo un ou dous que en alquiler. Bueno, tamén teño pensado, pois agora, pois, plantar media hectárea máis. Eses viñedos pois están todos situados na zona de aquí do Salnés, están na parroquia de Meaño e depois en Nantes. A Borroxo tamén é a marca única que comercializa esta adega tradicional, que ten unha capacidade de 15.000 litros. Pois a marca é unha marca única, o nombre xa o ves que o leva pois, de recuerdo do nombre do meu abuelo, é un apodo que tiña, que non era nin roxo nin nada, pero eso, está aí. E, bueno, o viño é un viño único, non hai outro, só unha marca, é un viño amarillo verdoso e depois en boca moi goloso, é un viño que se deixa beber moi ben. Arestora teñen no mercado a anada 2011. O viño da colleita 2012, moi escasa, non se embotellará ata agosto ou setembro deste ano. Moi escasa. Pouca uva, bueno, esperemos que este ano pois, que haixa un pouquiño máis, bueno, tamén que aumentan as ventas indiscutiblemente, porque isto, co tema da crisis, pois afecta moito tamén. A mí sempre me gusta ter en reposo un ano o viño en Cuba, si podo telo, vamos. Gústame embotellalo cun ano feito. Empezará en agosto e setembro empezar a embotellalo, 2012. A Borroxo vende a través do seu local de degustación ou por internet parte a clientes particulares e parte á restauración, non só en Galicia, senón tamén noutras zonas de España e incluso en Estados Unidos. O cliente que teño é particular, e despois está por varias comunidades, pois está en Alicante, por Galicia, un pouco por todo, pois, bueno, exportando algo para fora tamén, en Estados Unidos. Pois case se pode dicir que nos buscaron eles a nós, que nós a eles. E gustaronlle por viños artesanos, entonces, bueno, pois Levárono pa lá, fixeron alá unhas catas, gustáronle e tuvo moita demanda. De momento ainda estamos arrancando, pero se seguimos así, posiblemente o 50% da cosecha. A adega Borroxo está aberta a visitas previa cita as fins de semana polas mañás, os venres e sábados de 8 a 12 e os domingos de 11 a 2. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo, a miña terra abonoa como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón! Achegámosles agora outras novas do sector. Martín Coda recolleu o martes o premio HGIT Agaxet e a medalla Dagda na categoría I+D Formación como adega líder do proxecto Intergaleno 2012. Foi na 15ª Gala do Turismo e a Gastronomía de Galicia celebrada en Pontevedra. O premio recolleu no director da adega, Juan Vázquez, que recalcou a importancia da investigación e o desenvolvemento no campo da viticultura e do sector primario e de servicios nos momentos que vivimos. Dentro do sector vitícola, tamén se premiou nesta gala a Feira do Viño do Ribeiro no apartado de promoción intersectorial e na categoría de bebidas do ano a Vía Romana Barrica e Tostado do Ribeiro Alma de Reboreda. Xa está aberto o prazo para participar nos concursos de cata dos viños, augardentes e licores de Galicia que se celebrarán o vindeiro mes de xuño. O DOGA publicou este martes o anuncio da Consellería de Medio Rural da convocatoria destes certames e as respectivas bases. O prazo de presentación de solicitude remata o vindeiro martes 21 de maio. No caso de viños con denominación de orixe, augardentes e licores, as solicitudes presentaránse na sede do Consello Regulador correspondente. E pro caso dos viños da terra, enviaránse á Subdirección Xeral de Industria e Calidade Agroalimentaria. O Consello Regulador da DO Rías Baixas levou esta semana os seus viños a Barcelona. 20 adegas participaron nunha presentación para dar a coñecer unhas 70 marcas ao prescriptor catalán no Hotel Casa Fuster, onde asistiron máis de 700 persoas. Neste showroom puidéronse degustar viños das anadas 2011 e algunha de 2012, elaboracións especiais como viños con madeira, con maceracións carbónicas e tamén os novos espumosos. A máis desta presentación, o Consello tamén organizou unha cata con sumilleres cataláns. O grupo galego Terras Gauda vende colocar os seus viños no top 10 dos establecementos da revista Restaurant. O Celler de Can Roca, número 1 do mundo, segundo esta prestixiosa publicación británica, ofrece na súa carta Terras Gauda, Pitacun Aurea e QS Quinta Sardonia. Mugariz, número 4 do mundo, opta por QS, Terras Gauda Etiqueta Negra e Terras Gauda. Viño este último que tamén se atopa na carta do restaurante donostiarra Arzac, mentres que Pitacun pode pedirse no Steirek, en Viena. Pois ata aquí chega o programa de hoxe, xa saben que Orixe e Calidade volve a vindeiro xoves á mesma hora. Ata entón, disfruten da semana. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso os crecementos posteriores. Ven en bolsas hidrosolubles e non hai que medir nin pesar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. Es un producto de Syngenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción, sistémica, penetrante e de contacto. Triple función, preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon.